Madre era unha maestra. En que? Antes había animales, se preparaban na finca, preparábase a finca, Sí. se sementaba maíz, depois se collía ese maíz. O millo, non? Sí, o millo, e con ese millo pois facían empanadas de maíz e panes de maíz, pero así. Ai, que ricas. Pa mucha gente, o sea, se vivía... Me encantaba eso. Esas empanadas de millo, Sigue- na miña sigue terra eran tendo- de berberechos, Javier. Sí, sí, tamén. Que ricas, Sí. Sigue tendo ese forno de pedra, sí, que foi un forno de pedra que fixeran, non sei, se foron meus tíos ou non sei. É que a comida no forno de abuelos ou pedra... alguén así, porque foron vos canteiros sabe tamén. diferente a comida do forno Vos de pedra. canteiros daquella, sí. Mira, a escola non che gustaba moito, No. pero aínda así dis que o pasabas ben. Home, que remedio, había que aguantar o que se pudera. Pero ibas andando á escola, non? Moitas veces. A veces íbamos andando, despois ibas no autobús, pero preferías ir andando. Por que preferías ir andando? Porque pasaba por sitios a coller fruta fruta e uvas, pasaba por debaixo de viñas, collías aquelas uvas, e e rir e pasalo ben pa aí. E o dono das uvas tamén dicía cando chegaba el e non había uvas. Non, si ou non, público. Claro. Ya. Había un que salía coa escopeta, pero non escapábamos como avións. Porque pero bueno, bien. eras un pouco atravesado, ti. Bueno, antes éramos atravesados, pero tiñamos outra unión. É verdad. En cierto modo, ahora mucha gente no tiene esa unión. Bueno, ti viviste esa infancia feliz, Vai Javier. tirando como pode. O que sí. pasa é que empezaste a traballar de moi novo Ya. porque Javier tiña unha ilusión, un soño. Achu. Ei. Ole. Estaba vendo eu a Jaime aí bailando tal, e vexo que levas a camiseta de Marcial e acordóme do momento de Marcial dándolle a moto outro día, acordaste? Acordo. Que estaba montando Marcial? Non sei. Marcial e as súas movidas, supoño. E as súas movidas, efectivamente. Claro. Daba xa así a moto. Sí, claro. Bueno, temos moitos moteros últimamente aquí no plató, Jaime, non che parece? Sí. Non sei, vai haber que facer unha concentración de motos aquí ou algo. Algo así, podíamos montar unha algo así. festiña. Ti traes a túa, eu a miña... Eu non teño, pero... Bueno, pero alquilamos unha, alugamos unha. Sí, un aluspino ou algo así. Eu Pero a cantado. festa se acopla, ou non? Imos a seguir por aquí, Ten que ser, aquí Javier, Como ten que ser. Ti querías unha motiño. Claro, porque ir a traballar na bicicleta... mal, quería unha motiño xa. Pero facían falta A cartiños. peteta, claro. E entón de que fortes a traballar? Fun a traballar de chapista. E, bueno, botei e afoguei xa pa unha moto e unha Ducati. E, bueno, xa foi a primeira que comprei. Aí che vemos na moto. Sí, Xa? Esa foi a sí. túa primeira moto. Sí, Quen che la vería? Ducati Pero esa, cando ibas Marcón, sí. ca moto non podías andar roubando na fruta ou tamén parabas a No, moto. pero, bueno, había que controlar todo un pouco. Mira, traballastes de chapista, Sí. despois traballastes en varios talleres tamén. Sí. Porque a moto que che aportaba? Porque era un medio de transporte tamén. E conocías unha amiguita e sentaba lá na moto e marcábalo o paso. Coa túa máquina. Si querías subir, como mellor non che querían subir todas. Sí, quería subir. Amigo. Mira, Tuve unha montesa que era en matrícula aos 17 anos, tuve que sacar o carné a teórica de coche aos 17 anos. E, bueno, naquela montesa
Aquela montesa podía ir 3 a donde fora que tiraba como un toro. Pero só podían ir 2, Javier. Claro, claro. Como que 3? Mira, imos centrarnos. Vamos. Porque, además de traballar, ibas na túa moto, tamén había tempo para o baile. Sí, hombre, eso es una forma de hacer ejercicio tamén. Pero a ti, que tal se che daba o baile? A min dábaseme ben, só acoplaste no aire. Pero creo que non eras moi bo bailarín, intentábalo. Home, para min miraban as leonas. No, Las chicas ver, miraban Javier. para mí. A ver, Javier. Lle gustaba o meu ritmo. Non te veñas tan arriba, porque ti dixéstesnos que as mozas non lle facían ningún caso, e agora estás vindo máis arriba. Iso dixéstelo ti, cando eras máis novo, Claro, séme sincero. miraban máis para aqueles melenas, pero eu sempre tuve un pouco pelo, pero bueno, tiña un pelo lindo tamén. Pero bueno, Foi, creo que, tirando millas. aos 18 anos, el di que se fixaban antes, pero hasta os 18 anos non coñeceu o seu primeiro amor. Ole. Ole. Ole, ole. Non sei se foi a ritmo de Manolo Escobar, pero foi nun baile onde coñeceches a esa moza. Sí. A ver, como foi ese momento? Contanos, Nada, Javier. que, bueno, cada un tiña o seu estilo movéndose. Sí. Gustoulle esa moza e pum. E nos abrazamos e bailamos e bien. E despois deso, veu o cine, supoño, non foste Cine, moitas cousas máis. pasear, Casear, todo. ir a dar unha Lle volta. encantaba vir comigo na moto. Lle encantaba, sí. Despois, bueno, E despois fostes para a Mili de voluntario. claro. Pero como che dou por eso? 18 anos, porque para sacar eso adelante, sacarlo de diante, para depois emprender ti un traballo ou algo que non che viñeran a romper a cabeza. Pero escoita, ti pudestes... É que atención, público, el conta, sí, pero aquí Javier pudo librar da Mili e non quixo. Claro, porque me enterei despois, señora. Como foi? Contanos lo conto. Porque eu nací o 3 de diciembre. E un veciño meu, de Marcón, el naceu o 4. Yo el 3 e el 4. Pois eu, como fui un voluntario, xa lle deixei o puesto a él. E el librou da Mili. Se non libraba eu, porque era eu primeiro, o 3. El libraba, pero, como fui un voluntario, tuve que chinchar ali 2 anos. Fostes despabilado. Claro, E ao final... aí está, E ao final, que tal foi a Mili? Bueno, Javier? bien, muy bien. Paseino maravilloso, pero claro, é que si fora como ahora que vas a Mili e tes un sueldo, a tope. Pero daquella, Tocouche vivir outros tempos? nada, 4 forros que tiñas, queimabas todo, e ainda non che chegaba. Pois tiñas que ser un pouco máis aforrador. Iso xa era cousa túa, si os gastabas. Escoita, Javier, volveches da Mili, Sí. levabas, creo que, bueno, un tempo coa túa moza esta que conecestes no baile, e acabouse. E acabou Bueno, porque por qué? acabou.